tal, señoras e señores? Son as 6:27 minutos, estamos en directo na Televisión de Galicia e imos cociñar no A Voltas co Prato como todas as tardes de todos os días da semana, de todo o ano aquí na TVG. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa. Eu son un pouco pesado, xa sei que o son, pero é que mañá, venres, facemos 100 programas do A Voltas co Prato! 100 programas! 100 programas! 100 programas! Espectacular, espectacular. E para cociñar ten que haber cociñeiros maravillosos como os que temos no programa de hoxe, así que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. É verdade que estou un pouco pesado, verdad, co tema? No. Non estou nada pesado, non? Incides pouco. Incido pouco, non? É que, sabes que pasa? Merchi non veo en toda a semana, entón quero que o saibas ti tamén. Vale. O venres, mañá, además Sí. mañá estás ti. Sí. Por mañá facemos 100 programas. Habrá que facer un 12, entón, Hai que unha... facer a No. xente que estea na casa, por favor, que nos envíe receitas das súas tortas de aniversario. Queremos 150.000 tipos de tortas de aniversario. Por favor, E imos ver que é o que cociñamos no día de hoxe, nesta tarde de xoves. Imos ver que nos trae Nieves, de Ordes. Hola, son Nieves, aquí de Órdenes. E vou dicir como fago eu a caldeirada de raya. Poño a auga a ferver con a cebola. Boto as patacas, tampouco ferven. Cando a pataca vai indo que tal, boto a raya. E despois, que xa cocido, quito a auga de todo, boto nunha fuente, nunha tarteira, e fago unha allada con ben allo. E vencedora para que non se queima. E boto por encima e xa está a raya feita. A ver que tal vos sale a vos agora. Que eu despois teño que opinar. Gustoume Nieves que dixo, fa unha allada con ben allo. Con ben allo. Vai levar pouco allo. Bueno, a raya. Un peixe que ao mellor hai moita xente que non coñece ou non consume, e a min particularmente gustame moito, Merche. Un peixe moi rico. riquísimo, sí. O que pasa é que eso é por zonas, pois o que non o proba, pois non sabe o rico que está. Ademais é un peixe curioso porque non ten espiñas, o sea, cando comes normalmente non ten espiñas. Ten o cartílago por aí por dentro. Sí, por eso está guai pos nenos. Vouno dicir en galego a cartilaxe. A cartilaxe, excuse-moi. Traxe, paxe, garaxe, cartilaxe. É así, non? Era o que dicías ti, non, Xulio? Iba a decir, eso era meu. Eso era teu, eso era teu. A ver, que ides cociñar, veña? Contame. Eu vou facer unha caldeirada de raya. Vale, vas facer algo clásico, típico, Sí. habitual nas cociñas galegas. E don Xulio de Silleda, primeiro do seu nome? Vou facer unha... Perdón. Unha raya tamén, pero vou facer unha salsiña de manteiga negra. Está ben? Sí, estou. Vale. Unha salsa de manteiga... Espera, de manteiga negra. De manteiga negra. Sí. Pero ti ca manteiga que pasa? Tes un trauma? Non teño trauma, pero... Tiraronte na marmita de manteiga de neno. A ver, eu sei que fago moitas recetas con manteiga. Fritironte con manteiga, eu que sei. Mira, xa ten aí a manteiga, ao lado da raya. Fago moitas recetas con manteiga, pero é para dar unha idea de que, aparte de que temos un aceite de oliva maravilloso, pero tamén se pode facer algunhas cousas de vez en cando con manteiga que a xente non está feita a usala. Algunhas non, todas. Eu dou moitas ideas, Que vas flipar, que che Vale, pois seguramente flipemos porque a verdade é que cociñades os dous maravillosamente ben, así que, señoras e señores, a cociñar no Voltas co Plato. Quedamos con Merchi, veña. Merchi, Empezamos facendo un sofrito con ben de allo. Ben de allo, como dixo Nieves, moi ben. Hai que facerlle caso á xente que ven ao programa. Caldeirada típica que facemos na miña casa, con raya e con outros peixes. Vale, vai ser unha receita da casa, o sea, da túa casa de Cangas, non? Home, claro, sí. Como se lle chama a túa familia? Mallo. Os Mallo? Sí. Mallo, sí. Os meus abuelos tiñan un restaurante, aínda que se chamaba Rodeira Mar, como nos hotel, todo o mundo coñecía como a de Mallo. Vale. Polo nome da familia, polo A apellido. publicidade gratis que lle deixamos fazer aquí a Merchi, pois é cociñeira do programa, pero ademais que a coñecemos que ela é a do Mallo, non? A de Mallo, sí. Pois vamos a facer raya ao estilo do Mallo. Moi ben. Está moi alto iso, sí. Non quero queimarme, Sí. Bueno, puxen cho 5,5, vale? Sí. Vai moi rápido, Sí, é que Vamos a aquí botar temos un moito poquinho material, do bo. Isto prende lume, se lle deixes... Por certo, a xente que está na casa que non o dixen, podedes chamar, Chamade ao Voltas co Prato, aí tedes 664-483-419, ese é o teléfono do programa, e podedes comentar, pois, todas as receitas. Vos comedes raya ou non? A mellor na vosa zona non se fai, pois tedes que aprender a facela aquí no programa. E recordade que imos repartir cartos como todos os días. 50 euros dunha vez, 50 doutro, 664-483-419. Ahora tiñe que sonar o trichín dos cartos. Eso es. Unha folliña de loureiro. Nada máis. Cando estea o allo colla un pouquiño de cor, poñémoslle a cebola, o pemento vermello e o pemento
Vale, verde. o sea, un pouco de loureiro, por qué? O sea, simplemente por aromatizarlo. Por aromatizar, sí. Vale. Os aromas de merche, igual que co leite. Con todo. Vale, entón, allo, loureiro, e cando este un pouco dourado o allo, cebola, pemento vermello e pemento verde. Sí, temos os tres aquí. Xa está. Despois poñeremoslle o pemento doce moído, o tomatiño ben picado e sen pel, poñeremoslle tamén un pouco de azafrán, pero bueno, eso pouquiño a pouco. Está collendo cor dourada, miras? Sí. Pois entón a cebola. Ala. O sea, que vai ser unha receita que leva un sofrito tradicional. Sí, Dos de toda a feito vida. con tempo, con moito cariño e con tempo a mainiño aí, Moi de que ben, pois, facerse deixámolo tranquilamente. cociñar. Sí. Vale, vamos con Xulio. A ver, Bueno, Xulio de Silleda. mira, eu teño aquí unhas poucas navizas tamén, Tes navidas e tes manteiga. e teño manteiga desfacéndose. Sí. E as navizas vou nas cocer e despois vou nas saltear, vai ser a miña guarnición. Pero valas cocer, escaldar... Vou nas un punto medio. Un punto medio. Un punto medio, vale? Bueno, gústame que utilices material de tempada. Claro, Non? sí, incluso as amêndoas tamén, que mira, As amêndoas isto xa está tamén. fervendo a lo Tienes loco, que vais a cuidado, morir un que pouco, tirar. Moi ben. botamos xa as navizas que se vayan, Vale, que se vayan cocendo facendo un aí. pouquiño. Buena naviza, Oh, Hombre, buenísima. buenísima, espectacular. Tenche que gustar tamén, Aquí quitelle o oso a raia, vale? Este sírvenos para facer un caldiño ou calquera cousa. E agora vou deslombar a raia Sí. porque vai ser unha presentación un poquinho diferente. Entón, para que vexas que sinxelo é, como queda a cartilaxe aí no medio. Vaslle quitar a cartilaxe. Vou quitar os dous lombos. Descartilaxala. Eso mismo iba a decir eu. Pero escoita, ti serías capaz de decir o descartilaxador que descartalixe a raya? Eu son capaz, pero ahora estou con isto. Eu non. Bueno, imos chamar a convidada de hoxe a ver se lle parece que está ben ou non a raya que estamos facendo. Que pase, por favor, Nieves de Ordes, un aplauso para ela. Hola, Nieves. Hola, buenas Pon a tardes. enganchar. No, pero... Veña conmigo, home. Veña conmigo. Veña con... Pero levo do ganchete. Levo do ganchete, así cómoda. Vamos ver aquí o que está facendo Xulio. Están facendo Xulio, ben. Moi buenas. Mira, pois aí estou escaldando unhas poquinhas navizas e aquí estou quitándolle os lombos Van facer a raya? á raya, sí. Vai facer unha cousa, eu creo que Vou a facer, en vez de encaldeirada, vou a facer como se fora Porque o que medio frita. Encaldeirada, claro. Claro, ti fala encaldeirado. Encaldeirada. Claro, el Merche está facendo encaldeirada tamén, pero para non repetirnos, vou a facer un Está pouquinho dicindo diferente. aquela botella chicha, non sei Eu se... botolle chicharros e as patacas, e unha ceboliña, e despois, así que vexo que está cocida, escurre a agua, É listo. que foge unha allada, Con moito allo, dixetes. con moito allo, Aí sin está. queimalo. Aí está, sin Pero queimar. está bárbara, Claro. Bueno, pois esta vai che gustar tamén, xa verás. Eu creo que Esta este que che vai gustar. Vai facelo con manteiga negra, chámalle así. Vai pasar a manteiga, sabes? Sí, sí, sí. Que ti que che parece? Eu que sei, digo que... Ten que probala, e despois... Aí está. Mira como a fai por riba, vel? Claro, ahora estoy botando un poquinho de manteca por encima para que vaya cogiendo un poquinho de sabor tamén. Sí, nunca vi. Eu tampouco, Encaldeirada, con chicha... Vou a marcar polos dous lados. Eu nunca a vira, de Eu feito. a cebola. Estivo contando que tamén lle vai facer de acompañamento a naviza. Navices, claro. Claro. Escaldou aí e está facendo un pouco. Gustan as navizas? Gustan máis navices, pero... Ves? Carrai igual non. Nunca a probar, carrai, pero hoxe vai probala, Nieves. A ver. Hoxe vai probala. Vamos ver o de Merche. Vamos ver Veña, vamos o de alá. Merche. Xunta Merche. Hola, Mer. Hola. A ver. Isto xa conoces de... Dula Pei. Dos Lorpeiros. Ves? É que era o demo isto, verdad? Era o demo. Bo. Se non salía con ela, non facía o demo. Verdad, nada. Merche, sabes que é vai boa? facer, nena? Aí, Eu estou facendo un sofrito. Botelle allo e unha folliña de loureiro e agora estou facendo a cebola co pemento vermello e co pemento verde. Sí, sí, sí. Cando esteas... Tamén o ben, podes un lilo, si Sí. queres. Ya non, ben, bixo. Despois botarelle un pouquiño de viño, o tomate, as patacas e o caldiño que teño aquí de peixe. De peixe, sí. Que se vayan facendo as patacas e despois ao final a raya, que xa leva aí unha oriña cun pouco de sal para que quede así máis Ah, tersa. xa lle botache sal e agora deixala aí, vale. E a raya, unha vez que teñas todo isto feito, xa o botas aí en riba. Sí, despois cando este o sofrito listo, despois levará o viño, pouco a pouco, imos pouco a pouco. E ao final de todo vai a raya e no último momento xa as ameixas. Sí. Porque lle vai botar ameixas, atención a xente na casa que non o comentamos Vamos a antes. facer unha raya de festa. Claro. Raya de cartos, vai ser hoxe.
Raya de cartos, Nieves. Sen as ameixas tamén está moi rica, non pasa nada. Pero hoxe, Eu unhas as caldeiradas, ameixiñas. as de raya, justame moito como fajo eu. Agora, claro, hai que probarla. Gústame moito como a fajo eu, di. Claro, porque é a propia caldeirada de raya. É así, é así. Na miña casa, en vez de con allo, cando fan esa receta, en vez de con allo, botanlle moita cebola. Moita cebola. E tamén E está tamén moi botei rica. a cocer as patatas e os chícharos. Ah, E bueno, despois, sí. cando a patata vai cocidinha, botolle a raya. E despois escurro, cando está ben cocida. E a allada. E fago a allada, que non se me queimen os allos. Claro. Con moito allo, Pois a nosa allada, en vez de ser allada, é encebolada. Encebolada, E con non é? cebola, e tamén está moi boa. Está ben? Bueno, querida Nieves, tenche que facer unha pregunta. Dígame usted o que queira, que eu lle responder o que seipa. O que sei. Que iba a che preguntar eu. Ti así, vendo o sistema ahora como está montado, ti quen crees que vai mellor dos dous? Eu que sei, ó. Ai, Ai, que saber como... tes que dicir algo, Teño que dicir algo, eu para min, eu que sei. Ai, Aquel vai me ben, isto tamén me vai ben. bueno, pois Podes probar xa, probaremos. eso, valo pensando entón. Sí. Pois tes que ir ali á zona de sufridores a aquela cadeira a sentarte un claro, cachiño, sí, vale? vou. Queres que te acompañe? Non, eu que me parece que ben Pouco, chegaré. vas ti? Ben chegaré. Segura? Ben chegaré sola. Un aplauso para Nieves de Ordes que está connosco. No voltas co prato. Fixadevos que maravilla, é que é artista da raya, Sí. Vites como dicía ela, non, eu botolle allo, botolle moito allo, espero que escurra, botolle chícharos, non, ela é entendida. Ela Na súa ten a receta materia é entendida. ten a receta na cabeza, Aí está, claro. Aí está. Bueno, mira, eu marquei a raya, xa está marcadiña e doradinha. E agora teño que deixar que se me cociñe un pouco a manteiga hasta que escurezca un pouquiño para conseguir ese Vamos a esa falar manteiga, con né? alguén de Pontevedra, a ver como está a súa raya, a ver como a fai. Mari, que tal? Boa tarde. Boas tardes, Que tal, como estás? moi ben. A ver, Mari, contame, ti eres de peixe, de carne, que é o que che gusta a ti? Gústame todo, pero o peixe mellor, o peixe mellor. E particularmente dentro dos animais mariños, a raya gustache? Sí, Sí? E como a fas ti? Como che gusta comela? eu como en caldeirada. Ves? A maioría da xente, verdad, Xulio? A maioría da xente... Sí. A mí tamén me gusta moito a caldeirada, Come en caldeirada, Claro. E que a raya en caldeirada, ou a galega tamén está moi rica. O a galeo tamén, sí, no, todo é moi rica. Oye, che, Mari, estou pensando que, xa que entraches aquí a falar, colles un día e ves hasta aquí, traer unha receita. Bueno, Bueno, total, Pontevedra ou Ordes, tes entrada na P9, saída na P9, xa está. vale, Non vale. tes moi complicado. Se hai algún problema, pago eu a peaxe, ti non te preocupes. Vale? Vale. Que está cara. Vale. Un bico gigantesco. Mari, gracias por chamar. Adiós, chao. Adiós, Chao, chao. adiós. Chao, chao. Bueno, Xulio, Mira. contame. Navizas, cocendo xa, vou deixar un par de minutillos máis e xa vou sacar. Vale. E a Ahora manteiga, está oscura, claro. cociñando, sí, hai que ter cuidado que non se queime, pero se retire ahora do lume, porque como temos aí os trociños de peixe Mira, a que xente foi está vendo a soltando, manteiga agora na ves casa. como Está vendo escureceu? na casa que está Ves como oscura. escureceu, pero mira, Sí. mira como a recenda, non a recenda queimado. Nada, mira carai, para que se vexa ves? na casa. Mira. Aquí sí que temos os restos. Está oscuriña oscura. precisamente por eso. Está Mira, oscura, pero ves? e Non agora, queimada. e agora ímola colar. Ímola Vale. colar para quitar toda esta borralliña que ten por aí. Ajá. Ímola colar con moito cuidado. É dicir, ya a xente da casa que a recende moi ben, O sea, non le parece, pero non le queimado. O sea, parece como hai que está ter, queimado, hai que ter pero non... tino de, no, Hai que ter porque claro, tino. hai un punto entre que se tosta e se queima, entón hai que retiralo do lume antes. Moi ben, E perfecto. agora vou movendo así para que vaya enfriando un pouquiño. Ajá. E E va que a no- coar. e que non se nos Moi ben, pois vamos comerche a ver como vai a nosa querida canguesa. Pois Hola. mira, Hola. despois de facerse o pemento, a cebola, xa tiñamos o allo e o loureiro, botámoslle azafrán e tamén pemento doce moído. Un pouquiño de viño, deixamos de reducir e as patacas. E agora, chup, con un pouquiño de caldo de peixe, e agora ten que estar aí 10 minutiños. 10 minutos te lo Sí. que deixar así, non? Sí. Vale, pois mira, mentres ti andas aí ao chup, volta, eu voulle contar cousas a Galicia. Veña. Porque seguramente hai moita xente que non sabe que a raya habita nos fondos areosos e lamacentos, e cando chega o seu tempo, entre outono e inverno, máis ou menos, adoita ser atrapada polas redes de arrastre. Por certo, hai quen di que en xaneiro a raya sabe a carneiro, é dicir, que sabe moi ben. Así que avisados quedades, lembrade de mercar algunha polo menos dentro dun mes e medio, e logo pois xa nos contades os ricas que están. Por certo, unha cousa interesante da raya, por se hai algún despistado.
non ten espiña, así que é perfecta para darlle aos máis cativos da casa. E o máis importante é que vos la preparen ben na peixería, ben limpa e xa cortada. Será o máis cómodo neste caso. E logo, a cociñar. Aquí o máis tradicional é facela fritida ou encaldeirada, pero tamén hai outras preparacións, Iso saben bastante en Portonovo, onde lle fan festa desde hai case, atención, 20 anos. Consultade as datas e ide por ali. As vilas mariñeiras, a verdade, que teñen un encanto espectacular e especial no inverno e moitas veces non vamos e hai que visitalas tamén no inverno. Verdad, Merchi? Claro, Por Cangas en exemplo, ti de inverno está precioso. Claro, por exemplo, Cangas en inverno, que non vai tanta xente, e no, tamén hai que ir ás vilas mariñeiras en inverno, claro. E comese moi ben. Bueno, comese ben todo o ano. E hai moi bo trato, non hai moita xente como no verán, entón... Estás ti? Estou ben, Claro. ali, claro, recibindo a todo mundo. Recibindo a xente na porta, pasa, ven a ver Cangas. Bueno, como vais? Vai moi ben, ves como cambiou, xa está todo desfeitiño, aí levou 10 minutos feito pouco a pouco, e agora é o momento de botar a raya. Bueno, foi a maxia da televisión, vale? Claro. Pasaron 10 minutiños a xente da casa e quedou con este aspecto, co caldiño, con todo. 10 minutos, non era? 10 minutiños, 10 minutiños, máis que ou a menos. pataca este casi feita. Estamos Claro. botándolle a raya agora, que a pataca ten que... Tarda máis en facerse a pataca que a raya. Sí. A raya canto tarda? máis 8 ou ou menos? 10 minutiños como O sea, moito, nada. depende do grosor. Sí. Esta, mira, os toros do centro son bastante gordiños. Claro. Pois 8 ou 10 minutiños. Se fora máis fina, menos. Vale, pois Mira, non queda lle vou a aí- botar máis, vale? queda aí, Porque sí, Nieves queda aí colocando- 6 anacos non vai a comer. Esa congelámola e facémola outros días, non pasa Vale, nada. vale. Queda aí facendo na raya que vou con Xulio. Ui, Bueno, unha lima. Mira, Unha lima ten Xulio, coita, colei Unha lima. a manteiga, ves? Toda a borralla que falamos. E agora deixei aí un minutiño simplemente repousar Vale. para que o resto da borralla máis fina nos quede aí. Entón, quédanos a manteiga. Entón agora non Quédanos a tires... manteiga. Amigo, vale. Vale. E aquí teño un tenterallo picado. Que chulo. Vale? E agora vamos a dar lume. A ver, pero déixeme darlle lume que quero cheirar. Sí. Ah, Mira, aquí que llevas e aquí teño o cartílago que lle quitamos, que vamos a utilizar por empratado, vale? o sea, simplemente vai ser o toque... Claro, porque hai moita xente que cando come a raya gustalle moito chupar o cartílago. Entón non lle vamos quitar ese gusto, non? Ostras, pois mira, é unha Claro. cousa que non sabía. Claro, Que hai xente que lle gusta chupar, como as cabezas do langostino, por exemplo. a mí xa me gusta, sí, a mí xa me Amigo. gusta chupala. Todo isto que queda aquí no medio dos cartilaguiños, sempre que está pegado ao hueso da espiña é o máis. Mima. O máis O sea, que hai rico. xente que chupa Vale, cartilaxe. entón, mira, Estou metemos alucinado. isto, Alucinado. botámoslle unha areña de sal. Alucinado. Está a xente comentando, está o público comentando. Chupar a cartilaxe da... A mí Pero gusta. que se lle conte, quen chupou a cartilaxe, Pois a mí gusta Me moito, cago. Verdad. A mí gusta moito. Sí. Como di, ves? Que se vai cociñando aí, entón agora botámoslle Un pouco de lima. un pouquiño de lima, o Hola. zumo dunha lima. Por favor. Isto non é unha caldeirada, pero atención, No, pero vai ter un toque cítrico moi rico. está espectacular, non lle faen feo ningún. Mira, e agora teño aquí unhas pouquiñas alcaparras, Tamén. que lle vai dar un toque amargo. E vamos Oi. cocer aí unha pouquiña améndoa. Pero vais botar todo. No, nada máis, nada máis. Bueno, sí, é un poquinho perexil. E con eso, vamos a... E aquí, en esta salsiña que se nos fai, vamos a volver a meter A a raya. nosa raya para que se acabe de cociñar. Amigo. Entón aquí temos améndoa, allo, lima, a manteiga negra que fixemos. Para, a que? A manteiga negra. A que? A manteiga negra. Pregunta de concurso, como se chama a salsiña de manteiga de Xulio? Manteiga negra. Como? Manteiga negra. 50 euros en xogo, podedes chamar a voltas co prato 664-4834-19. Manteiga negra. Chamade, por favor, hai 50 euros en xogo. Vale, entón mira, isto solo co calor que ten e como xa marcamos antes, xa se termina de facer ela sola. Ala, que Vale. chulo. Bueno, e deixamos aquí antes E deixamos aí antes esa naviza a cocendo. naviza, e a naviza aquí quedou. El deixou na cocer. Eu deixei na cocer. Mamá. E agora vámola saltear con outro pouquiño de améndoa. E manteiga. Vale? E manteiga. Claro, porque é a receita Toda da a receita de manteiga, entonces hai que levar manteiga sempre, claro. Entón hai que levála hasta Hasta as últimas consecuencias. Hasta as últimas consecuencias. É así. Mira, Vale, solo... vale. Espera, que ten aquí un problema co Tens chisme. problema co chisme, coloco, Xa chou. está. Tá? Xa está. Entón, agora retiramos isto do lume tamén. Vale. Metémolo aquí. Mira, a manteiga esta está xa Xa está, xa derretendo. está.
No, si este, mira, este con moi poquinha grasa, E isto teslle que escurrir a auga ou non? No. Xa escurrimos aquí, mira, apretámosla así. Vale. Cuidado de non queimarnos. E xa está. Bueno, vamos a repartir cartos, que creo que temos a alguén por aí. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, con quen falamos? con Belén. De Paderne, non? Sí, Bueno, Belén, que tal? Como estades por aí? Chove, non chove? Aquí chovía de camiño a Ordes, boa. chove. Ves? Bueno, ten que chover que hai que encher os embalses. A ver, vamos por 50 euros. Como se chama a salsiña de manteiga de Xulio? Manteiga negra. Correcto, 50 euros que marchan para Paderne, Belén. Gracias. Moitos parabéns. Eres de raya ou non eres de raya? Sí, pero frita. Ah, frita, ves? Anda, mira, ves? Frita, No, pero iso se bueno, ocurreu. poderías probar tamén a receita de Xulio, que a manteiga negra, ao mellor está interesante. Eu ainda non a provei, Pero vale a probar, xa. vou a probar. Vamos a probar. Eu animo a probala, Vale, tens que vir un día ao programa, vale, Belén? Calquera día. Tens que vir un día, no, calquera no, apunta na xenda e vente un día. Vale. Veña, un bico. Gracias. Chao, gracias a ti por favor. chamar. Chao. Marcho con merchi, Xulio. Moi ben. Mira, eu só decirche que lle botei aquí unhas cacheliños que tiña de sobra, Sobraronche. Do outro día. Sobraron do outro día, estou nos aproveitando para isto. Vale, pois, Nada máis. mentras os salteas vou con merchi, vale? Moi ben. Estou Hola, Merchi. botándolle as Xa estás ameixas. botando as ameixas. Sí. Que ben ule, Pechamos A retende increíble. para que se abran e que se siga facendo a raya, vale? Mira. Boa, raya con ameixas, pedazo prato está facendo merchi. É unha raya de festa. Totalmente. Agora vai a estar, pois, o tempo que abran as ameixas, sabes, 2-3 minutiños coa calor que hai aí dentro. E a raya vai a estar lista tamén, claro. Entón, esta receita é típica da túa familia, é típica da túa zona. Sí, O sea, sí, consumides bueno, moita raya. non sei se na miña zona, na miña casa, Na sí. túa casa, sí. Non? O sea, que curioso. É raya con ameixas, de Merchi Rodal. Que crack. Que crack. Moi ben. Con mexillóns tamén está moi rico. E canto tempo ten que estar así? As ameixas tardan pouquiño en abrir. Un par de xa minutiños e vai a estar listo. E a raya, dixeches antes 8-10 minutiños? Claro, xa van 5, nada, 2 minutos como moito. está Quédache todo máis ou listo. menos o que vaya eu falar co público e xa está. Espero, Non? espero máis que ou abra. menos. A Pois ver, vamos- hai que abrirse, hai Vamos que ir falar co abrindo. público, vamos a preguntar á xente que nos está vendo se non voltas co prato, a ver que lle parece o que están facendo os cociñeiros de hoxe. Deixeme coller, teño por aquí, teño aquí o micro, está aquí o micro, vale. Coller, e vamos a preguntar, primeiro de todo, á convidada. A ver, Nieves, como ves a cousa? Bueno, Ui, ese bueno. por aí. Por aí, Por aí, por qué? sí. Porque teño moitas cousas que non se lle bota a raya. O Xulio. O Xulio e malo outro tamén. A mala outra tamén? Tamén. Pero Eu vamos nunca fixen a raya con ameixas, nin con esas tonterías. Home, xa sei, Nieves, pero Home, xa. o bonito da vida é probar cousas. É probar cousas, sí. Non? E sin probar non se sabe nada. Claro, entón- Ainda probando non se sabe. Ainda probando moitas veces pode abar mal. Verdad? Claro. Por eso. Digo eu, ti vas probar e tens que votar o que máis che guste. Sí, eu Os dous. teño que probar pouco. Como que pouco? Sí, porque non podo comer moito. Bueno, vale. Pinchar por culpa de diabetes. Bueno, vale. Nieves, vale. Pero probar, probo. Probar, probas. Probo. Vale, vamos a preguntar á veciña de Nieves. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas, A ver, como se chama vostede? Dolores. Dolores, Lola iba a decir, Bueno, por Lola é igual. Como quere? O que como queiras, sí. Bueno, Dolores, Dolores, de onde ven? De Ledoño. De Ledoño, vale. Dolores, vostede é de raya ou non é de raya? Sí. Más de pescado que de carne. Vale, pero de raya concretamente Por ou non? rayas, sí. Claro, é sí. que eu dixo moi convencida. Ao mellor as receitas de hoxe, que? Bueno, con pescado ou con verdura nunca fixen, pero Ai, ao mellor. E ti como a faz a raya? aquí en caldeirada, caldeirada sí. tamén. Sí. Ou frita. Bueno. Pois tens que probar na casa, No, sí. Estas receitas, búscala e xa está. Claro, moi ben. Por certo, decirlle Dolores á xente que mañán, non o dixo moitas veces, pero mañán facemos 100 programas no Voltas co Prato. 100 programas. Claro, pero non podemos vir todos os días. Bueno, home, pero alguén virá. Non, digo eu que Hai no programa. alguén, sí. Alguén verá. 100 programas, recorde mandar as súas receitas, vale? O Instagram do programa, as súas receitas de torta de aniversario, porque mañán facemos o número 100. Un aplauso para o público que temos hoxe connosco, que é maravilloso. Vamos cos cociñeiros. Ai, oi, que tiro auga. Aí vai a botella. Tirei a auga aí a un señor. Levou un árbol. Tirei a auga aí a un señor. Lanceina por aí abaixo. Ui, merch. Xa están abrindo as ameixiñas. Oh. Moi Vamos a ben, avisar merch, un pouco. Mira, abroche outra vez. Sí, por favor.
Hai momentos na vida nos que ves o ceo. Eu, por un momento, acabo de chegar ao ceo gracias a Merchi Rodal. Que maravillosa eres. Un aplauso para Merchi Rodal. Coa súa caldeirada con ameixas de Cangas, da súa familia. Me cago. Vamos ver un platado de Xulio. E hai momentos na vida nas que podes baixar ao inferno. No, é broma, é broma. Hai momentos na vida nas que podes probar receitas maravillosas como a que está facendo hoxe Xulio de Silleda. Fixadevos que empratado que utilizou nabiza. As nabizas. Nabiza, pataquiña, cachelos que tiña. As pataquiñas. Boa, boa, que maravilla. Vale, e agora vamos a coller Ajá. a cartilaxe. Para decorar e chupar, como dixo el, para chuchala. Para chuchala. Moi ben. E, mentras tanto, vamos chamar a Nieves. Nieves, levántate, camiña cara a nós, que tens que probar as rayas do Voltas co prato. Ven por aquí. Un aplauso para Nieves. Ella, outro aplauso. Que están gratis os aplausos. Veña por aquí. Veña conmigo. Vou na levar para lá, vale, para o seu sitio. Lévame. Vale? Para a miña casa. No, para a casa non, muller. Para a casa non. Ai, para comer Para aí. aquí, claro, para comer. Tens que poñer aquí. Sí, pero Vale. non podo comer moito xos. No, ti comes o que teñes que comer. Claro, Non te preocupes, porque- Nieves. Vale, ti non te preocupes, comes o que tens que comer, vale? Ponte aí, ponte aí. Aí. Aí estás perfecta. Aí, aí. E aí vouche poñer os garfos. Moi ben. Bueno, Nieves, tens que ir probando, o que hai por aí. Ti vai probando e vai... Vamos che poñer así. Non hai que comer todo, hai que Non probar hai que comer todo, pode probar un pouquiño e xa está. Mientras tanto, vamos lanzar a segunda pregunta de concurso. Con que bivalvo acompaña Merche a súa raya? Con que bivalvo acompaña Merche a súa raya? 50 euros en xogo, podedes comezar a chamar que queremos repartir 50 euros. 664 48 34 1. Mima, ainda non dixen un número. Que récord. Ainda non dixen ningún número. Ana Isabel, boa tarde. Hola, boa tarde. Estás impaciente polos cartos, No. No, no. Vale, perdón, entón, perdón. A ver, por 50 euros, con que bivalvo acompaña Merche a súa radio? Con ameixas. Con ameixas. 50 euros. 50 euros. Sí. No, vamos yo dar 50 euros que marchan pa estrada, Ana Isabel. Un bico gigantesco, vale? Gracias. Gracias a ti por chamar. Chao. Chao. Ai, Dios mío. Estás comendo moito, Non. O que dicías? Estás probando moito, A ver, prova do outro aí. Mira como lle ataca. Mira como lle ataca. Déxame tranquila, que xa non ceno. Ai, Perdón. Díxeme tranquila que ainda levas. Vou na deixar tranquila porque é madriña. Bueno, por un lado temos a caldeirada con ameixas de Merchi, feita dun estilo máis tradicional, que é a súa receita particular da súa casa. Por outro lado temos a raya, Que non é da miña casa. que non é da tua casa, que leva cachelos, que leva manteiga negra. Leva nabizas. Leva Patatas nabizas. están moi duras, Merce? Vale, dade máis maus. Vale, espera. Nieves. Dime. Nieves de Ordes. A crítica gastronómica máis dura que tivemos no Voltas co Prato no programa 99 está. 99, Nieves, Dime. quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? A min Julio. ¡Julio! ¡Vamos! Xo dixo así. Dixo a pataca. Esa estaba moi dura. Estaba dura a pataca. Sí, e esa está moi boa, ten moi bon sabor. As nabizas e Pois non che todo. apuntaba, Non che apuntaba. Ao principio non che apuntaba, dixetes ti, No, porque as cousas hai que verlas para... Bueno, iso é certo. Moitísimas grazas por vir, Nieves. calar. Moitísimas grazas. Pasáchelo ben? Pasei eu, gracias a Disfrutáchelo. Dios. Non cobrei, pero... Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Mañá programa 100. Manden as súas tortas de aniversario. Mañá hai máis. Quen anda aí? Mais A Voltas co Prato quedan coa actualidade de Hora Galega. Chao. Hasta mañá. Chao.